Vou cara á oficina de correos, Rúa do Vilar. Hai un filme de terror que se esmaga nas paredes da cidade. Hai un filme de terror. De zombis, de mochilas, de trebellos, de inglés, de castelán, de Airbnb. No último hostel prometemos non volver. Non volver. Non ser así para infectarnos. Devoramos a cidade como un menú Happy Meal, compartimos os residuos no Instagram. Non ser así para infectarnos. Corre agora, antes de que morra este lugar tal e como o coñecemos. Este poema, así como o seguinte que vou ler, pertencen ao meu Esplín en catro tempos, do que falou Carlos. Trouxen algún exemplar por si logo queredes. E imos falar agora, igual que falamos dos espazos que habitamos desde esta nosa liquidez do agora, esta xeración que parece que é moi indigna por moitas das cousas que se din de nós, e que a pesar de todo a mí me parece que facemos resistencia dun xeito moi moi digno, de cando facemos esas limpezas xerais que mancan. A cantidade de veces que prometín facer un álbum e así biblioteca de billetes de autobús, de cor desdebuxada e de nomes forasteiros, de postais mercadas ás amigas que marcharon, dos enderezos que non soubemos nunca e as amigas das que non soubemos nunca. E as eternas manchas de Blu Tack, cando quixemos conquistar o mundo desde aquí, desde as paredes, este templo. E despois a destrucción como unha profecía inevitable e así as eternas manchas de Blu Tack e os apuntamentos que non usamos máis e as notiñas que deixabas na repisa nos primeiros días non deixaches máis e mudamos de enderezo e outra vez Blu Tack. Pero elas sempre no meu primeiro caixón, sempre aí, gardándome a saudade. E os libros non devoltos nunha lista de morosas xusticeiras de nós mesmas e os libros que non nos devolveron e as ganas de choralos coma mortes. E os pendentes que foron o agasallo máis primeiro e que non me poño nunca porque doe, as túas fotos de pícaro e as miñas adolescentes cando non sabía canto pode traer o mundo, cando o corpo se sabía unha casa moi incómoda e todo o que iso tamén doe. E os bolis de todas as compras, das listas infinitas de tarefas e do non podo máis, abrázame. E os tickets de promesas de cousas máis millores e as cartas dun outro amante como meu arquivo histórico, por se a pena. Vale, e agora grazas. Como non quería rematar con poemas tristes, vou ler algúns poemas da comparsa, que é un pequeno poemario que publiquei con Leite Edicións, que é un selo de autoedición que vos recomendo que sigades. A comparsa é un meu percorrido polo Entroido, así que xa que estamos en Ourense, non pode ser máis acaído. Advertencia primeira. Pode que o poema non rescate a chuvia, nin as arterias melómanas de orquestra vella, nin o enredo. Se cadra convimos ocultarnos para unha foto que quedase sempre na memoria. Malia todo, eiquí non souben disfrazarme. Hoxe saímos tarde da comparsa. Non che dixen nada, pero teño apalabrado este poema. Gustaríame saber bailar para poder dicirche moitas cousas co meu corpo. Foi difícil arrastrarte a este poema. Agora preocúpome por saber se non te aburres. Teño medo de que te leve a charanga. Quero verte aquí mañá, neste punto exacto. Eu vou ir disfrazada de veludo. Así podes acariñarme. Advertencia segunda. A comparsa non remata ata que poñen Salomé. Esta noite chove e nos entroidos de chuvia quen non camiña baixo os teitos é sempre resistencia. Atoparei outra micha para bailarmos o Caribe Mix. Seremos felicísimas por un momento. Ela non es ti, pero ten a cara pintada. Ti iso non o sabes. Eu sí, pero finximos. E advertencia terceira. É a poeta a que xoga coa comparsa do poema. Picarei os discos todos, poderosa, o guateque que nunca me deixaron ter. Será todo para ti e ti sen sabelo. Unha constelación de ti e de min, Así o vexo eu, co meu corazón de charanga e de poeta. Non sei como o verás ti, se será unha noite destinada pra amar ou unha noite de desterro. Eu soportei xa desterros embaixo desta saia de tul malo como deste can. Desterros demais despois da comparsa. Algúns tamén foron teus. Esta historia que conto non é mentira, pero xa non colle no poema, porque o poema estaba feito para vernos. Subimos até o alto do poema e mira que dicías que non dabas. Eu sabía que darías porque á fin eu tiña apalabrado este poema. A comparsa non remata ata que non remates ti. Tes soltiñas as orellas do disfrace. Eu quero coller unha e levala de recordo. Sei que non vai haber outra comparsa coma esta. Volverei arrastrándome por Santo Domingo adiante, pasando polo bar que xa pechou, coa tenrura dos pallasos nos domingos. Pero aínda me queda esta aperta, este disfrace de felpa que me traes e como achegas o meu corpo como libre e esa sensación de redención e de algo que nos vén de moi por dentro. Mírame cos ollos mornos de pantano. Quero que o berremos xuntas. Acércate un poquito, Salomé. Moitas grazas.